E o PSDG defende tamén en Pontevedra o apoio a Pedro Sánchez para poder levar a cabo os diferentes proxectos que están pendentes na cidade. Segundo explican os socialistas, o Goberno Central ten comprometidos 25 millóns coa Boa Vila a través do Ministerio de Transición Ecolóxica. Entre eses proxectos destacan as sendas peonís que unirían a cidade con Poio e a senda ciclista Marín. Esa pasarela elevada que conecte Mollabao coa Puntada, que conecte Poio con Pontevedra a través da ponte da autoestrada e que, por tanto, permita gañar un miradoiro privilexiado sobre a ría de Pontevedra. Ya tienen en marcha la redacción de este proyecto, que es ese, el que une con la pasarela esa que llamamos de las mariscadoras hacia Marín para unirnos Pontevedra con Marín. Solo faltan esos escasos 800 metros. Dende o PSDG defenden o apoio á súa formación temendo que se gobernan PP e Vox poidan facer desaparecer o Ministerio de Transición Ecolóxica, co que todos estes proxectos poderían non levarse a cabo. Proxectos que consideran necesarios para a conexión e a mobilidade entre ambas vilas para dar prioridade ás persoas sobre os coches. Ademais das sendas peonís, os proxectos engloban numerosas iniciativas pola costa da ría de Pontevedra destinadas á recuperación dos espazos naturais.